Benvidas, benvidos a Mera, no Concello Coruñés de Oleiros. Segunda xornada da Liga A do Trofeo Xunta de Galicia. Tras a contrarreloxo inaugural en Sanxenxo da fin de semana anterior, a máxima categoría masculina da Liga Galega de Traiñeiras disputou o sábado 25 de xullo a novena edición da bandeira Bahía de Mera. 12 tripulacións preparábanse para unha regata moi exixente polas condicións que lles agardaban. Forte vento e mar de costado, ingredientes que garantían espectáculo do bo na cita organizada polo Centro Deportivo Mariñeiro de Mera. Sacabanlle brillo a súa traiñeira os remeiros da filial de Cabo da Cruz, cuartos clasificados nunha xeral encabezada por Bueu Tecarsa, a portadora da camisola amarela, tras impoñerse en Sanxenxo diante da defensora do título San Bertolomeu Bersí e de Tirán Pereira. Regata a primeira da temporada no formato habitual de 4 embarcacións por quenda, 4 longos. Metémonos na auga cos equipos e a protagonizar a primeira serie. Chapela Uofco, mellor clasificada, e a estar no carreiro 3. Polo 1 remaba Puebla, polo 2 Cesante Roda Vigo e polo 4 Mugardos, que pechaba a táboa da Liga. Temos en acción a Carmela de Puebla, que no primeiro longo e a marcar ao mesmo tempo que Cesantes, ambas a 12 segundos de Chapela. A longa estivo a outro nivel e na segunda virada o ecuador da regata ampliaba a súa diferenza ata os 23 segundos. Mugardos estaba na segunda posición e comezaba o terceiro longo lixeiramente por diante de Puebla, mentres que Cesantes perdía gas e descolgábase. Tiña que ver as condicións deste campo de regatas hasta a primeira xornada en Sanxenxo. Despois de non empezar a liga como lle gustaría, Chapela Uofco deu un paso adiante en Mera. Victoria contundente, 33 segundos máis tarde entraba Puebla, superando nun asustado final a Mugardos. Cuarta posición para Cesantes, Roda Vigo. Segunda quenda, con Narón polo carreiro 1, Mecos no 2, Rianxo no 3 e anfitrió a Mera no 4. Os locais comezaban como sextos na xeral, xusto por detrás de Rianxo. Estas dúas embarcacións dieron a dianteira no primeiro parcial. Miraban igualadas, pero no segundo longo Mera abría oco. Manobraba 6 segundos antes que Rianxo e terceira marchaba a Mequiña. Cuarta Narón, só mellorando o registro de Cesantes na primeira quenda. Mera movíase nos tempos de Chapela, unhas referencias que bateu na segunda parte da regata. Os locais conseguían un dobre obxectivo, facerse co triunfo na súa serie e situarse primeiros na clasificación da regata. Mecos apuntou o sprint con Rianxo e remataba Narón, recuperando 2 postos ao superar a Puebla en Mugardos. Quenda de honra coa filial de Cabo da Cruz polo carreiro 1, no 2 estaba San Bertolomeu Bersí, no 3 Tirán Pereira e no 4 a líder Bueu Tecarsa. Arranque igualado entre Meira e a gañadora en Sanxenxo, pero conxunto adestrado por José Ferral distanciábase no segundo longo. Aquí vemos a diferenza, 7 segundos a prol de Bueu. Tirán viraba a 5 de Meira, cuarta Cabo, que só melloraba a 3 traiñeiras das anteriores series. O resto da regata non ia variar demasiado o panorama. Firme no primeiro posto Bueu Tecarsa, despexaba nas boias de meta a súa segunda vitoria consecutiva. Segunda concluía 10 segundos San Bertolomeu Bersí, terceira Tirán Pereira 27 segundos e cuarta, gañando un posto na xeral da regata, Cabo. Dúas de dúas para Bueu Tecarsa, adxudicándose a bandeira Bahía de Mera e apuntalando o seu liderado. Remos en alto dunha tripulación coas ideas claras. La clave fue el no fallar. El que menos paradas fallara era el que iba a ganar la bandera, entonces intentamos no fallar mucho, el viento racheado, nos pegaba en el costado y de vez en cuando caíamos, nos enganchábamos y bueno, intentar zafar como podíamos. Sabemos que Bueu está moi forte, Meira é o campeón de liga actual do ano pasado, e nós, bueno, estábamos aí, queríamos competir con eles. Hoxe quizáis nos faltou un pouquiño máis, pero bueno, creo que estamos cerca deles e calquer día podemos meterles un pouquiño a proa, pero bueno, creo que cumplís un pouco os pronósticos da regata. La regata la planteamos eso, pues a ir a nuestra remada y intentar ganar tanda y hacer todo lo posible para hacer un buen puesto. Clasificación da regata, primeira Bueu, segunda San Bertolomeu, terceira Tirán, cuarta Mera, quinta Chapela. En a xeral, Bueu máis líder tras a segunda xornada da Liga.